Mari Carmen Ramírez e Rocío Grandal expoñen o seu traballo no Náutico de Ribeira. A mostra fonda no Yotaku e está formada por 23 pezas que se poderán ver ata agosto. O edificio do Náutico de Ribeira non só é un referente na disciplina do mar e no mundo da náutica da comarca, senón que tamén conta co seu apartado cultural. Este venres inaugurouse no restaurante do Club Náutico de Ribeira unha exposición protagonizada polo Yotaku. As autoras das obras que se amosan, Rocío Grandal e Mari Carmen Ramírez, afondaron sobre esta técnica. É unha técnica xaponesa que se chama Yutaku e consta en tintar o peixe e pomoslle o papel encima e o vamos frotando cos dedos e as mans e despois queda a impresión do peixe. Esa é basicamente un pouco a técnica. A elección do restaurante do Náutico para amosar o seu traballo foi fácil, xa que se trata dun espazo que as artistas xa coñecían. Concretamente estuvemos comendo aquí neste restaurante que se come estupendamente e nos parecía un marco moi adecuado. Estuvéramos visitando por Ribeira algunha zona, estuvemos na Plaza de Abastos e nos pareceu pois un sitio moi interesante para o noso traballo. E surdiu así, nos brindaron a oportunidade de facelo aquí e nos parece un sitio fabuloso para o noso traballo. A mostra Yotaku está formada por 23 pezas. Mais despois temos uns traballos en pequeno en blister que os temos aí máis a modo a veces cando alguén quere levarse un souvenir. Esta está con 23 pezas e todos son peixes da zona. E temos yutako puro e temos técnica mixta que é acuarela e yutaku. Unha técnica que se está a ensinar no Museo do Gravado de Arte, cursos aos que tanto Ramírez como Grandal queren asistir. Todavía non puidemos ir a ningún dos cursos, temos moitas ganas e fomos a visitar o museo varias veces porque, bueno, nos parece... De feito, o de estar en Ribeira as primeiras veces foi por ir a Artes ao Museo do Gravado, que nos parece un sitio espectacular. As artistas de Tuio e Gondomar levan tempo traballando xuntas e nesta ocasión inspiráronse nos peixes, bivalvos e cefalópodos que se poden atopar na lonxa de Ribeira para facer a súa arte. E o público ten unha ampla marxe de tempo para coñecer a súa proposta. Hasta finales de verán, hasta finales de verán vai estar aquí. Imos ver como tamén acolle o público e nada. Esperando que guste moito e que o sitio é inmellorable. Todos están a venta. Estos están todos a venta. Todos están a venta. Iso é importante. Todos están a venta e tamén facemos pezas por encargo. Sí. Cando, pois aquí que creo que a maioría vive do mar, si ten ganas de algún peixe determinado que o fagamos, pois facemos. O presidente do Náutico ribeirense, José Luis Torres Colomer, agradeceu ás autoras desta exposición que elixiran este lugar para amosar o seu traballo. Que é moi realista, porque é plasmar a realidade dun peixe ou dun cefalópodo pois nun papel, non? Impregnados na tinta china, que é como dicían elas ben fai un momento, é unha técnica que data de 1800 e que ven de Xapón, non? E, bueno, agradecidos, volvo a repetir, que escolleran o Náutico, un club relacionado co mar 100%, e acaba unha exposición de temas do mar 100%. Ademais, comprada as especies originales que plasmaron isto foron compradas o 80% en Ribeira. As súas obras estarán repartidas polo restaurante do Náutico para que comensais e curiosos poidan coñecer de primeira man o traballo de Mari Carmen Ramírez e de Rocío Grandal.